Por ti perdí la esperanza, por ti perdí la razón de ser, como a neve que se derrete, así sentí todo o meu ser. Non sei onde estarán eses instrumentos de tortura. Porque todo o que un se pon para ir a unha cea da facultade son instrumentos de tortura. A gravata, os zapatos e, sobre todo, os malditos xemelgos. Onde os habrán agachado? Parece feito a mantenta, para martirizarme. Non sei por que lles chaman xemelgos. Se porque son dous unidos para cada ollal da bocamanga ou porque son dous pares un para cada manga. Sexa como for, nunca os atopo cando os preciso e sempre aparecen por todas partes cando non os preciso. Vaya. Aquí hai un. Un xemelgo dos dous ou dous xemelgos dos catro, segundo se mire. Isto é terrible. Cando aparece un, ou sexa dous, e non dous, ou sexa catro, xa non hai forma de que apareza o resto. Xa sexa este resto, un ou dous. Esfumarase, seguro. E terei que ir á cea de gala cunha manga sen o seu xemelgo. Ou xemelgos. Coa inseguridade que iso dá. Non foi como cabería esperar que fose. Como se supón que son sempre este tipo de situacións. Eu non me decatei polos signos externos que describen as revistas especializadas, ou sexa, as que se leen na perruquería. Non, eu non descubrín comportamentos diferentes nin actitudes descoñecidas. Nin se duchaba con máis frecuencia, nin se perfumaba con outra auga de colonia, nin variaba máis de vestiario, nin había rastros de carmín nos colos das súas camisas. Non, eu non o descubrín polo cambio de hábito dos seus costumes. Sempre foi igual de meticuloso, de teimudo cos pequenos detalles e descoidado cos grandes. Tampouco tiven a información a través de esa amiga asasina que, pretendendo ser íntima, é letal. E un día, radiante de excitación, húmida polo morboso prazer que lle proporciona a túa desgracia, confésacho. Rosario, teñoche que informar de algo. Non sei se será verdade, pero din. E comeza a largar por entre os seus operados beizos a maior patraña do mundo. Non foi a miña mellor amiga quen me informou. Tampouco sospeitei por ese que chaman sexto sentido que temos as mulleres, que non é máis que o sentido común aplicado á realidade. Pois non me dixera nada ese sexto sentido. Ben, dixérame moitas cousas, pero nada sobre o que nos ocupa. Quizáis sexa verdade iso que din, que o interesado é o último en enteirarse. Ben, non sei se fun a última, pero desde logo non o esperaba. E como me decatei? Da forma máis elemental, máis clara, máis directa que un se pode imaginar. Díxomo el. Sí, el confesoumo. Sen rodeos, sen preámbulos, sen preparación. Soltoumo como quen dispara un bazooka contra unha poboación dormida. O moi fillo de puta tivo descaro de ser sincero e confesounos sen pestanexar. Como quen dá unha noticia intranscendente, tranquilo, sereno, sen tremerlle a voz ou o pulso. Como se todo o que tiñamos pasado xuntos non tivera máis mínima importancia. Como se eu fose unha descoñecida, sí, alguén que acabou de atopar na boca do metro ou na parada do autobús. Íamos a ir, coido que a unha celebración, xa non lembro moi ben o que era. Algo da facultade. Un fin de curso, algo así. Rosario, teño que falar contigo.
E eu contigo, así que xa que estamos aquí, falemos o un co outro. Fala ti primeiro, que me tes que decir? Non, o meu non ten importancia, fala ti primeiro. Non, o meu tampouco. Se cadra non é o momento máis axeitado. Estamos amañándonos e temos presa. Estamos arranchándonos e temos presa, de modo que posiblemente non volvamos a topar un momento máis axeitado en varios días. Sabes que estou pasando un momento moi singular. Non sabía. Sí, ás veces as persoas, os homes, topámonos con puntos de inflexión nas nosas vidas. Puntos de inflexión. Sí, transformacións, pequenas ou grandes modificacións. Non me falarás de cuestións hormonais, porque se diso non sabes a de cousas que eu che podería contar. Un laboratorio en plena ferventa é nestes momentos o meu corpo. En plena ferventa investigando a tope. Non, ben, sí, poderá ser que iso das hormonas teña algo que ver. Son transformacións internas non apreciables a simple vista. Pois o que non se aprecia a simple vista non ten moita importancia. Isto sí ten importancia. Ben, a súa importancia, claro. É un punto singular. Un cambio de concavidade. En fin, unha distorsión. De que falas? De matemáticas, de bioloxía, de anatomía ou simplemente da vida? Falo do que me está a pasar. Un momento moi singular, xa o dixeches. Ben, agora que estamos sós, quero decir que non viven con nós, os nosos fillos. Sempre coidamos que sería a situación ideal. Volver os dous. Sí, ben, o que sucede que as circunstancias... Non te preocupes por eles, están ben. O que teñen que facer os fillos a certa idade é marchar canto máis lonxe mellor. A min non me importaría telos máis preto. E para que? Ou mellor dito, a ti non? Que non che irían cos seus problemas, que as súas historias imposibles de entender. Sería a min a quen darían a lata cas súas trapalladas. Falas deles dun xeito... Teño todo o dereito, soportei o seu proceso vital dos ceros 20 e tantos anos. Xa que me obrigaron a dedicarlle esa parte máis importante da miña vida, terei algún dereito. Poderei falar como me pete do seu trascendente proceso de adaptación á sociedade, que non remata nunca. Ben, Fede, ao cabo de todo o proceso, parece que vai encaixando. Sí, despois dun bacharelato feito a trompicós, de comezar varias carreiras e non rematar ninguna, de atopar o nirvana en varias afeccións e algunha fantasía, de perder o tempo con varias mouzas, algunha amiga, de cambiar varias veces de trayectoria, como esos coches automáticos de xoguete que cando tropezan dan marcha atrás e cambian de dirección. E despois de cumprir os 24 anos, o noso fillo Fede agora parece que vai encaixando. Non sei en que caixa, pero vai encaixando. Atopar traballo nunha empresa informática de Barcelona é moi importante para él e para nós. Sí, sobre todo polo de Barcelona. Os fillos nunca rematan sendo o que soñaron os pais. No meu caso pareceme que sí. Eu nunca soñei nada. E iso é o que van rematar sendo. Nada. A vida é moi túzara. E sempre fai o que lle peta. Un non sabe a que aterse. Se tes un fillo que falta clase por ir xogar o balón ou para pasar horas e horas nun ciber, non sabes se chorar pola desgracia ou dar brincos de ledicia pola posibilidade de que chegue a ser unha primeira figura do fútbol. Ou un superinformático deses que primeiro meten no cárcere e logo contratan unha multinacional. Antes era todo máis sinxelo. Se estudiaba era bo fillo, se non estudiaba era malo. Agora non sabes cando é bo ou mal fillo. Só sabes que é un pesado que non dá marchado da casa. No caso de Fede, xa digo, o mellor é que estea en Barcelona. Se resulta que es quen de transformar a túa máis querida afección no teu traballo e, polo tanto, páganche por pasalo ben, entón, és un afortunado e poderás chegar a ser feliz. Fede niso, tivo sorte. Non sei se as mesmas cousas que fas con agrado porque as fas cando queres se transforman nun martirio cando as tes que facer por obriga. Sí, iso é verdade. Eu gosto de facer o que fago, pero case nunca coincide o momento no que teño que facer co momento no que o faría. Ves? Efectivamente. A vida é case que sempre un conxunto de momentos trabucados. Todo encaixaría mellor se trocasen os momentos. Por exemplo, os meus fillos, todo tería acontecido mellor se chegaran noutra situación. Tería acontecido diferente, pero non necesariamente mellor. Pero non era dos nosos fillos do que quería falar contigo. Ah, non? Logo de que? De nós, supoño. De nós. Sí, de ti, de min, da nosa relación. Da nosa relación.
Queres dicir das 1001 cousas que nos aconteceron a ti e a min nos múltiples e longos anos que levamos compartindo teito, leito e leite? Sí, ben, sobre todo dos últimos tempos, ou sexa, de agora. E que pasa agora? Non nada, que a nosa relación, non sei como Que dicilo. pasa agora que non pasará antes, sería máis preciso preguntar. Antes, que pasou antes? Antes de que pasara o que pasou agora? Agora, que pasou agora? Ai, non sei, es ti quen quería falar. Ben, sí, claro, pois, non sei, a nosa relación chegou a un punto, non sei como definirlo, de impás. De impás. Agora impás. Como lle chamas, tío, de antes? Compás? Ben, antes era todo máis impulsivo, había paixón, supoño. Ben, outra paixón. Federico, por favor, tes 51 anos. 49. 51, vasme dicirte a min a idade que tes. Pois sí, estou cho dicindo, 49, non sei, porque nos últimos tempos te empeñas en sumarme anos, 2 nada menos. Naciches no 48, tes 51 anos, e eu teño 46. Estabas ti ali, Nacese no ano que fose, teño 49. Moi ben, non quero discutir por iso. Tes moitos anos. Moitos para algunhas culturas. Os esquimós, por exemplo, deixan os vellos desa idade, porque esa idade xa son vellos no medio das grandes extensións de xeo para que morran tranquilos. E por iso os esquimós nunca se caracterizaron por ser unha civilización punteira. Eu non son nin estou vello. Síntome en plena forma. Moi ben, non hai nada como autoconvencemento. Por aí é por donde se debe comezar. A mentalización é moi importante. Nada de mentalización. A realidade, na nosa cultura, na nosa civilización, un home de 49 anos está no momento de maior potencialidade de todas as súas facultades. Todas? Todas. Vale, todas. Ou non? Sí, todas. Pero todas. Non vou agora ter un debate contigo sobre o concepto todas. E o que abrangue ese concepto aplicado con certo rigor científico. Eu atópome nun punto de inflexión da miña vida. E a nosa relación está nun impás. Entón eu, pois... Que me queres dicir? Verás, voucho dicir. Teño un amante. Que? O que escoita, Rosario. Iniciei unha relación sentimental con outra persoa. Vamos, outra muller. Pero, como? Non podo dar creto que estou oindo. Unha relación sentimental? A que chamas ti unha relación sentimental? O que escoita, Rosario. Teño un amante. Tiña que dicilo. Tiña que confesalo. Levaba días intentando, non sabía como facelo. Estaba nervioso, obsesionado. Buscaba palabras, frases, formas de dicilo, actitudes, todo inútil. A situación cada vez poñíase máis insostible. Seguro que o sabía. Seguro que alguén... Ou se cadra ese sexto sentido que teñen as mulleres para adiviñar as cousas que lles ocultamos os homes. Tiña que dicilo. Este era o momento, non podía esperar máis. Tiña que sabelo por min. Estaba febril, coas pulsacións a 100. Tiven que facer 5 veces o nó da gravata. Suaba pola fronte, polas mans, polo corpo. Nunca me sentira tan incómodo, en tan mala situación. Pero tiña que confesalo. A sinceridade é o fundamental para a boa relación entre as persoas adultas. De todas maneiras, non pasaba nada. Ou polo menos... non pasaba nada que non poidera ser admitido con normalidade nunha relación de... Cantos anos levamos casados? 25, coido. Pois iso, nunha relación de 25 anos pode haber de todo. E agora, tocou amante. Pasa en moitas parellas, mesmo en moitas parellas varias veces. Quizáis fose algo momentáneo, pasaxeiro, debido á miña idade ou á miña situación. Non o sei. O caso é que eu establecera unha relación sentimental con outra muller e debía confesalo a Rosario, que era a miña. Ben, que era a miña ata agora, onde facía iso, 25 ou así anos. Non o podo creer. Non o podo creer. Pois así é. E dismo así, sen ningún tipo, non sei, de preparación. E como querías que cho dixera? Quen ela? Coñézoa. Non, coido que non.
Mónica. Mónica, que Mónica? Mónica, unha compañeira... O que faltaba, unha alumna, sodes todos iguais, como Alberto. Que Alberto? Alberto do Pico. Que pasa agora con Alberto do Pico? Que se liou cunha alumna. Ai, pero diso hai 20 anos. Agora é a súa muller, a nai dos seus 3 fillos, e o máis novo ten 17 anos. Hai 20 anos ou hai 3 meses, canto tempo levaste con... Mónica, Esa. pouco tempo. E non é unha alumna, é unha profesora do meu departamento. Unha subalterna. Xa cho dixen, unha compañeira. Como foi que... Isto é increíble. Non é increíble. Pode pasar, Rosario, pode pasar e pasou. Pasouche a ti. Sí, pasoume a min, non sei. Nas relacións, nos matrimonios, sucede ás veces que algún dos seus membros... Pero pasouche a ti. Podería pasarme a min, quizáis por un casual puidera ser, pero pasouche a ti. Sí, Cona, xa cho estou a decir, pasoume a min. Eu por un casual podería liarme co do butano. Pasa moitas veces. Pero fouches ti quen por un casual se liou cunha alumna. Non é unha alumna. Dame exactamente igual o que sexa. Pero non é unha alumna. Eu podería dicir con total precisión o que é. Xa está ben, Rosario. Eu, civilizadamente, quería informarte. Civilizadamente posme os cornos cunha alumna que non é alumna. Civilizadamente pos na picota a nosa relación, o noso matrimonio. E despois de todo pretendes que eu me comporte civilizadamente. Pois sí. A civilización non se creou para soportar traizóns como a túa. Non é unha traizón, é a vida, simplemente. Como me puido pasar isto a min? Pasoume a min. Como me puido pasar a min que che pasara a ti? Ben, temos presa, xa remataremos de falar disto noutro momento. Como noutro momento? Rematámolo de falar agora. E posiblemente agora rematemos moitas outras cousas. Ai, sempre che gustou trascendentalizar, Trascendentalizo que me peta. A vida tamén é así. Trascendental. Ás veces. Eu só quería informarte, sincerarme contigo, nada máis. E como foi? Como demo pasou isto? Como a coñeciches? Como a coñecín? Sí, como a coñeciches. Pois non sei, un día non o lembro. Tes un amante e non sabes como a coñeciches? Non é que non o saiba, é que non o lembro. Non o lembras, pero sabes como foi. Deixa de darlle voltas, coñecina e xa está, un día, nada máis. Un día sería, e mesmo unha hora, en un lugar concreto. E un momento non ten importancia. Ten importancia todo. O momento, o lugar, a circunstancia, o estado de ánimo, a temperatura corporal. Todo. Non quería entrar en detalles. Pois terás que entrar. E, sobre todo, terás que sair. Como a coñeciches? Como a coñecín? Como foi esa situación milagrosa? Como se deu ese encontro que transformou a miña vida? A miña percepción da realidade? Atopámonos, Mónica e eu, nun momento moi especial das nosas vidas. Nunca esquecerei aquel primeiro instante. Nen ela tampouco, estou seguro. Aquela primeira mirada. Aquela ollada intensa, expectante, interrogante, dicía o todo. Eso sí que foi trascendente. Un encontro trascendente, deses encontros que só se dan unha ou dúas veces na vida. E hai vidas nas que nunca se dan. Tropecei con ela o 14 de setembro ás 17:30 horas exactamente. E desde ese intre xa non a puiden borrar do meu maxín. Seino, porque ela entrou no meu despacho cando eu ia sair. Tropezamos un co outro. E a ela caéronselle do regazo varios libros. Ollou para min e as nosas miradas cruzáronse. Desde ese intre, todo quedou sentenciado. Descubrí no seu xeito de mirar. Ela tamén sentía algo especial, algo novo, indescriptible. Non sei do que falamos, pero desde ese instante todo quedou decidido. Hai situacións así, que o deciden todo na vida dun. Algúns pásalles aos 50 anos e outros aos 28, pero non se deben desperdiciar. Mónica, debeu saber naquel mesmo intre que os dous nos necesitábamos, que cada un era a oportunidade do outro. A vida ás veces dá estes quebros. Oh, desculpe. Sinto, Dixéronme que entrar aquí. este é o meu despacho, eu son... Coñezo. Deume infinitesimal en cuarto curso. Oxe, esta hora non é para recibir, Non son unha alumna. Fun. Ah, daquela vostede debe ser... Mónica,
Mónica Arévalo. Dixéronme que debía presentarme a vostede. De ti, falarémonos de ti. Claro, Mónica Arévalo. Teño expediente... Non sei onde teño expediente. Se prefire, veño noutro momento. No, este é un momento moi bo. Coido que todos os momentos son bons. Veño a incorporarme ao teu departamento. Sí, temos unha xuntanza do departamento... O xoves. Sí, iso é o xoves. Pero coidei que debía presentarme antes para que vostede... para que ti me coñeceras. Claro, moi ben, pois benvida ao departamento. Ben, pois, unha vez presentada... Infinitesimal en cuarto, Sí, interesante. Que? As túas clases, moi interesantes. Había anos que non impartía. Volvín agora. Sei, non? Espero poder contribuir ao departamento. Claro, este é un departamento moi activo, moi democrático, moi novo. A min gustaríame seguir cas miñas investigacións. Investigacións? En simulación numérica. Por suposto. Conta co apoio de todo o departamento. Aquí estamos todos para colaborar con todos. Claro. Considérame un compañeiro máis, Sí. O meu primeiro día de traballo foi fatal. Non sabía que facer, como comportarme. Foi un deses días que transcorren borrosos, nos que transitas como levada por unha forza superior que te obriga a facer as cousas, a realizar os actos, pero que ti, en realidade, sénteste como allea, como imprecisa. Sei que estiven no despacho de Federico, do xefe do departamento, pero non lembro moi ben que pasou ali. A verdade é que dese día lembro só a preocupación por arrincarme unha etiqueta da camisa. Sí, é o que máis lembro, a etiqueta da camisa rascándome na parte posterior do pescozo. Foi o meu primeiro día de traballo. Ben, non exactamente o primeiro día de traballo porque non traballei. Ou mellor dito, non traballei no que se supón que é o meu traballo, dar clases e investigar. Non, foi o día da miña presentación. Ben, pois dese día o que máis lembro é a etiqueta rascándome na parte posterior do pescozo. Por que farán esas etiquetas tan molestas e tan difíciles de arrincar? Só se consigue suprimilas cortándoas. Ainda así, tes que facelo moi ben, porque se queda un resto, volverá a molestarche mesmo con maior intensidade debido ao propio corte. O mellor que podes facer é non volver a usar esa camisa. E iso foi o que eu fixen. Non volvín usar aquela camisa. A Federico realmente coñecino outro día. E, sinceramente, caeume mal. Coñecina no meu despacho. Foi presentarse e puxémonos a falar de cuestións técnicas profesionais, nada máis. Técnicas? Sí, técnicas e profesionais. Profesionais? De que profesión? Pero de que profesión vai ser? Da nosa, asuntos relativos ao departamento. Ou sexa, entra unha rapaza nova no teu despacho do departamento e transfórmala na túa máquina. Non foi así, exactamente. Logo non entrou no teu despacho. Sí. Nada, preguntáchesme como a coñecera. Pois foi así, coido. Non sei se a tiña visto antes. Poidera ser, pero non me fixara. E cando entrou no teu despacho, fixaches. Sí, Cona, fixeime. Ben, non moito. Vímonos e falei nada máis. Nada máis? E que máis querías que houbera a primeira vez que a biches? Nada, non quería nada. Vine e gustoume. E fixeche na túa man? Non foi así exactamente. Despois, co tempo, co paso dos días, pois... Por unha relación nova. Vas poñer en entredito toda unha vida, 25 anos, 2 fillos. Os fillos nada teñen que ver, Claro que teñen que ver, non nos podes borrar así como así das nosas... da túa vida, dun plumazo. Ninguén pretende borralos. Trátase de non misturalos en todo isto. Están misturados con todo teu e con todo o meu. Nin Federico nin María poden nin deben aportar nada a esta situación. Federico, o noso fillo maior chámase como el. Federico. Non podía ser de outro xeito. Non se ia chamar Rosario. Pero a nosa filla máis nova, María, non se chama como a min, Rosario. É evidente, pois chámase María. Así, sen máis. Non María do Rosario ou Rosario María. Non, María. E a que non saben quen se chama María? A nai de Federico, sí, señor. A nena chámase como a súa avoa paterna, que ademais é inevitablemente a miña sogra.
E non é porque eu non quixera que se chamara como a min, é porque non me deron opción. Eu estaba convalecente no hospital no que dera luz, e el foi inscribir a nena no rexistro. E ao volver, díxome moi ufano: a que non sabes como se chama a nosa filla? María, gústache. Non, cabrón de merda, fillo de puta! Ou millor, fillo da gran puta de merda! Non me gusta! Pero quedei calada e asentín. Daquelas cousas eran así. Desculpen as palabrotas, pero eu, cando falo comigo mesmo, son moi mal falada. Desafógame e logo quedo estupendamente. E a estas alturas da vida, un debe de tratar de quedar sempre estupendamente. Non nos utilices como obxetos arroxadizos. Eles teñen que vivir a súa vida e nós temos que vivir a nosa. Por suposto que ti sempre coidaches que as súas vidas nada tiñan que ver coa túa. Non sei a que te refires, Acaso non lembras o teu comportamento cando María tivo o seu primeiro fillo? Pero diso hai ano e medio, como queres que me lembre? Fíxeno mal. O primeiro fillo é algo moi importante para unha muller. Ti nunca comprendiches a María, nin sequera nese intre soubeches apoiala. E tampouco é para tanto. Tes un fillo, moita xente o ten. Mesmo é un acontecemento que se dá con certa frecuencia na natureza. Sí? Hola, María, que tal? Como estás? Sí? Ben. Non contaba como chamaste Antonte. Sí. Non íamos a ir. Levo varios días sen sair da casa. Non sei. O teu pai? Ben, moi ben. Moito traballo na facultade. Por favor, María, non me digas. Ser razoable. Como non me vou preocupar na túa situación? Tía e soa en Madrid. Que está Rodrigo contigo. Xa a muller por iso, soa. Era unha broma, muller. Tes que matinalo ben, que logo non hai volta atrás. E na vosa situación económica. Xa a muller, pero iso de colaborar nos xornais, comprenderás que non é o que se pode chamar un traballo que... Agarda, que a min, a teu pai e a min nos poida deixar tranquilos. Sí, que lle van publicar unha reseña, unha crítica dunha novela. Xa, pero mira, non vou ler a novela, canto menos a crítica da novela, aínda que a fixera o teu Rodrigo. Que el tampouco a leu. Ben, se agora se fai así. Eu de todos os xeitos non quedo nada tranquila. Moi ben, sí, moi ben agora, pero dentro duns anos xa veremos. Que de cantos? Non sei, 20. Non te rías, 20 anos pasan unha eternidade. Unha eternidade son 3 días. 20 anos, 5 segundos. Sí, tens que prometerme que o vas matinar ben. Agora aínda estás a tempo. Sí, ben, cóidate. Cóidate moito, Un bico moi forte. Outro do teu pai. Tenme o corrente. Abur. A túa filla. Xa me decatei. Que está embarazada. Embarazada? De que? De quen vai ser? De Rodrigo. Dese. Leva vivendo con el 2 anos, coido. Moi ben, paréceme moi ben, sí. E di que quere telo fillo. Claro. Imos ser a vos. Diso nada, que non se lle pase polo masín. Antes de facerme a min avó, hai que pedirmo por adiantado, por escrito e por triplicado. Faltaría máis. Pero por que non me pasates a min o teléfono? Eu tamén quería falar con ela. Por que chamou para falar comigo? Non quería falar contigo para dicirche que está embarazada. Xa supuña o que lle ias dicir. Moi ben, os fillos non queren falar co pai coa complicidade da nai. Sabía que non te gustaría que estivera embarazada. Depende de quen fose o pai. Si, home, si, agora vas a escoller ti o home da tua filla. Non o vou escoller, pero escollo que me guste ou non. E ese xornalistiño non me gusta. Pero é que non lle gustaría a ninguén. Ata dubido que lle guste a É ela. un bo rapaz. Sí, iso é, un bo rapaz, pero só é un bo rapaz, nada máis. É crítico literario. Bueno, con que tiña que ser crítico é coa súa propia vida. Un ninguén, iso é o que é. E o peor de todo é que o que vai seguir sendo durante toda a súa vida. Menuda afección,
falar mal do traballo dos demais. De algún falara ben. Ai, non o creo, falará mal de todo o mundo. Para parecer el moi listo e pon o listón moi alto. Pero que cona vai saber un chiquilicuatre que nin siquiera foi quen de acabar o bacharelato? Ela ama-o, está enamorada del. Sempre mo di. Supoñendo que saiba o que é estar namorada. E, sobre todo, que saiba o que realmente sinto. Sí, claro que sí. Xa falamos moitas veces diso. Conversas de mulleres. Vaya, non sabía que as conversas se dividían en conversas de homes e conversas de mulleres. Non, hai conversas intelixentes e conversas normais. Chámolle de mulleres, para non ofender. Non sei por que cheguei a intimar con Federico. Se digo que foi pola súa insistencia, seguramente diría a verdade. Aínda que non é exactamente a verdade. Non insistiu directamente, foi a súa forma de comportarse comigo, o seu xeito de achegarse a min. Despois de todo, eu son unha muller libre. Quero dicir que non teño ningunha relación, non teño por que dar contas a ninguén. Parecerá que me sinto culpable, pero non é así. El está casado, é verdade, pero iso importa. Quero dicir, importa para establecer unha relación. Eu non quero saber nada da súa vida anterior, da súa familia. Eu só quero estar ben. E cando estou con Federico, síntome ben. Protexida. Non é exactamente iso. Ademais, eu non preciso protección. Aferrarse a un cravo ardendo. E unha merda. Nada de cravos nin últimas oportunidades. Non te poñas así. Ademais, ti preparaxeste unha oportunidade, eu non, eu mantiven o pactado. O pactado? Sí, o pactado, adiquei a miña vida, construí a túa. Anda, veña, non exaxeres, Non exaxero, é a pura realidade. Puiden continuar coa miña carreira, pero abandonei. Abandonei para qué? Para atender a nosa vida. Para atender a Federico e posteriormente a María, non me metas a min. Claro que che meto. Ou non tiñas ti que ver no asunto, non era aquilo a túa vida. Foi a túa opción e a túa decisión. Sí, home, sí, entón parecía que si eu mesma estaba completamente convencida. Pero agora vexo con total claridade. Non quería. Non quería abandonar a miña carreira. Non quería pasar os millores anos da miña vida pechada detrás das babas de dous nenos. Non quería. Fíxeno porque non o sabía e coitei que era o que desexaba facer. Foi unha absoluta encerrona, unha emboscada, iso é o que foi. Eu tamén puxen da miña parte, Traballei arreo. Sí, para ti, porque quen é o catedrático de infinitesimal? Quen está na facultade? A ti, no fondo, a facultade non che prestaba. Ah, non, e ti como o sabes? Alguén me preguntou. Tiven posibilidade de escoller. Non, fun condenada aos cueiros. Non sei que foi o que me atraeu de Federico. Probablemente nada. Quero dicir, nada en especial, foi todo. Non creo que teña que ver con que el represente a figura do pai. O meu pai, non. Ademais, Federico e o meu pai non se parecen en nada. Federico é inestable, podría dicirse que caprichoso, e, sobre todo, moi dominante. Pola contra, o meu pai é doce, persistente. Non se parecen en nada. Non sei que foi o que me atraeu de Federico, pero non creo que fora a súa posición. O feito de ser o xefe do departamento. Non foi iso, non. É que ben que te atopo aquí, porque quería falar contigo. Eu tamén contigo. Que esta temporada estou un pouco liado. Non sei se serei capaz. Terei varias xuntancias con industriais de informática. Queren financiar un proxecto. Tratar de explicar, tratar de facerche entender. Gustaríame facelo a min mesmo, pero nestas circunstancias... Ou mellor dito, tratar de que entendan de que a súa mentalidade se adapte, se adentre nuns procesos tan escuros, probablemente. De modo que pensei que ti poderías encargarte. Nesa dificultade, desármame, atopo manteles desarmadas sen saber como facerlles entender, porque é importante que capten a súa esencia, o seu significado. Francamente, noutra situación non xo pediría, pero nesta, e ademais, pódeche beneficiar. Entro ali, vexo todas esas miradas expectantes, esperando que lle resolvas todas as súas dúbidas, que lles deas luz, e entón, non sei o que sinto. Sí, sei o que sinto, vertixe, sinto vertixe. Non moitas horas a semana, Tres horas máis. Deixas uns meses as túas investigacións... Unha vertixe maravillosa, un desacougo, unha precipitación. Podes encargarte, verdade? Farásme ese favor. Que? De que estás a falar? Que me estás a pedir? De infinitesimal.
De cuarto? Diso che estou a falar. De que impartas ti as miñas clases de cuarto de infinitesimal. Por qué? Pero non te das de conta De que hai que darse de conta? de que cada un falábamos de cousas diferentes. Isto era un monólogo a dous. Ou sexa, un biólogo. Do único que me dou de conta é da fermosura do teu riso. Como dis? Dixe. A fermosura do teu riso. Neste instante, xusto nese instante, reparei en Federico. No seu xeito de sorrir, na súa maneira de aproximarse a min, no desequilibrio que me produce a súa proximidade. Nunca pensei que eu puidera ter unha relación con alguén como a Federico. Non é cuestión de idade, nunca me importou ese tema. Ben, coido que nunca me importou ese tema porque nunca pensei que eu puidera ter unha relación con alguén moito maior que a min. 20 e tantos anos maior que a min. Casi o dobre da idade. Non é cuestión de idade. Home, preferiría que os acontecementos foran de outro xeito, pero foron así. Se Federico tivera 30 anos non sería o que é. E supoño que non tería o atractivo que ten para min. Recoñezo que me é moi cómoda esta situación. Casualmente, teño unha relación sentimental co meu xefe do departamento, porque casualmente síntome atraída por el, aínda que nunca considerei esta posibilidade. E como casualmente el tamén se sinte atraído por min, descubre en min calidades que, sendo reais, quero dicir, existindo, non as descubriría noutras circunstancias, ocupado como tiña que estar nos seus múltiples asuntos. Pois ben, o descubrimento destas calidades miñas por parte do xefe do departamento permíteme escalar postos e realizar rápidos adiantamentos noutras circunstancias inconcebibles, dentro do riguroso e tupido escalafón universitario. Expreso isto con total sinceridade. Son absolutamente consciente desta situación. Sei o moito que me está a beneficiar. Pois ben, xustamente por isto digo, e aclaro que esta non é a razón. Pode ser unha das razóns, a última ou a penúltima na lista das posibles razóns, pero non é a primeira nin a principal. Pero non me pregunten cal é esa, porque non a sei. Con total sinceridade, non sei que me ten atrapada en Federico como unha mosca na tea da araña, como un golfiño na rede sardiñeira, como un paxaro na armadilla. Non o sei. Aconteceu. Poderíache acontecer a ti, pero foi a min que lle imos facer. Iso é o que me pregunto. Que imos facer? Non sei. Tiña que dicircho. Tiña que confesalo. Sobre todo, debe haber sinceridade entre nós. Eu preferiría que houbera outras cousas. Preferirías que o mantivera en segredo, que che enganase. Non o ías poder manter durante moito tempo en segredo. Remataría por saberse. Non sei que queres, Quero reparación. Reparación? Sí, exactamente iso, reparación. Non entendo, Claro que non entendes, como vas a entender ti? Despois de 27 anos e 5 meses de relación, de construción dunha vida, vesme dicir que todo queda en entredito, que o reconsideras e que para probar sorte por outro camiño baste enrollar con outra. Eu non dixen nada diso. Ben, logo que dixen? Nada, que hai cousas que son e non se poden remediar. Non, señor, esta cousa sí se podía remediar. Pois non sei como, Aguantándose, así é como se remedian estas cousas, quedando coas ganas e non botando pola ventá 27 anos de dúas vidas só porque a un se lle meteu polo ollo o cu dun adolescente. Ten 28 anos. Que? Mónica, ten 28 anos, nada de adolescente. Pero, pois, que querela, que pretende conseguir? Non sei, supoño que non ten obxectivos. Todo o mundo ten obxectivos e no teu departamento, máis. Ai, non metas o traballo nisto. Puxes ti que meteu o traballo nisto. Ou, de onde sae a señorita? Ti mesturaches o traballo co baixo ventre. E por favor! E agora que me queda a min? Repacer unha vida desfeita por construir a nosa. Ai, e ás veces é complicado demais, Non, ás veces ti simplificas para as túas convenencias. Non, eu non simplifico nada. Imos ver se tomamos o asunto como é. Non hai ningún asunto que tomar, o único que quero saber é que imos facer. Que vas facer? Eu non vou facer nada.
Claro, xa fixeches dabondo. Como sempre, sempre foi así. Ti nunca fixeches nada facendo todo. Ti nunca fixeches nada. Pero resultaches a parte máis beneficiada deste negocio. Ai, paréceme que chamarlle negocio... Para por non chamarlle estafa. Eu non resultei a parte máis beneficiada. Todo que se conseguiu débese ao meu traballo, ao meu esforzo. Pasaches pola vida. E pouco máis. Está ben, non quero falar máis dos meus méritos na consecución dos obxectivos das nosas vidas. O único que quería era sincerarme contigo. Coidaba que era a miña obriga. Supoño que me trabuquei. Supoño que debín manter as cousas no ámbito do segredo, do íntimo, do persoal. Ademais, Mónica faime sentir máis vivo. Sí, iso é. Esa é a palabra. Iso é o que sucede. Síntome máis vivo. Revivín. Mónica significou para min unha inxección de forza, de vitalidade, de xuventude. A miña relación con ela e todo o que trouxe consigo motivoume. As citas as agachadas, o moderado escándalo na facultade, a comidilla entre os círculos de amistades, as pequenas intrigas. Todo me motivaba. Que se pensaba todo ese fato de parvos? Que Federico estaba acabado? Diso nada. Aínda queda moito Federico por aturar. É a revolución interior. Mónica espertou en min sentimentos dormidos, sensacións esquecidas ou nunca sentidas, e a máis importante de todas é que me sentín a min mesmo, completo, con todas as facultades en alerta, con toda a alma desplegada, con todo o espírito a flor de pel, disposto a sentir, a vivir pleno, enchido de ledicia e de satisfacción. Agarda, teño que falar contigo. Sí, que teño presa. Pero terás uns segundos para falar. Debería... Sí, teño uns segundos. Trato de falar contigo e ti foxe. Non fuxo. Resúltame un pouco incómoda esta situación. Pero que situación? Esta. Somos adultos e estámonos a comportar como nenos. E que mal hai niso? Volvamos a ser de novo nenos. Non creo que na nosa situación poidamos. Pero por que non? Ademais, cal é a nosa situación, Non sei, francamente, non sei cal é a nosa situación. Vouche explicar. A nosa situación é a seguinte. Eu buscándote por todas partes, tratando de atoparte, de estar contigo, de verte, de sentirte. E ti fuxindo, sempre fuxindo, agochándote tras de desculpas, de ocupacións, de... Esa é a nosa situación. Isto é moi confuso, moi extraño. E supoño que tamén é perigoso. Perigoso? Pero non me faga rir. Perigoso que dous adultos se atraian. Unha adulta é un adúltero. E perdoa o chiste. Esquece a miña circunstancia. Non podo, nin quero, nin debo esquecer que sos xefe do departamento, que estás casado, suponse que ben casado, que tes unha familia froito dunha relación de moitos anos, e que ademais es moito máis bello que a min. Non só non quero esquecelo, sino que ademais mo repito constantemente para telo ben presente. Eu non preciso nada para terte sempre presente. Por favor. Sí, así é, Mónica. Esa miña obsesión que lle vou facer. Vai ser unha situación pasaseira. Seguro que é un impulso momentáneo, algo que durará uns días. Non sei. Un capricho. Iso é o que é? Un capricho estúpido e sen sentido. Estás segura? Sí, completamente segura. Un capricho? Sí, un capricho. Non sei. Estou aturdida. Eu, pola contra, teño todo perfectamente claro. Nunca na miña vida vin as cousas con tanta claridade. Que? Que coido que estou namorado. De ti. Por favor. Sí, Mónica. Esta é a situación. Non ten remedio, non ten solución. E, ademais, non a quero solucionar. Non, imos deixar esta conversa. Nada do que estás a dicir ten sentido. Non debemos, eu non quero que ocorra. O que ti e o que iramos xa pouco pode incidir. Non lle deas máis voltas, é así e así será. Non, de verdade, non ten sentido ningún. Non é o lóxico, non é o previsto, non é o razoable. Sempre a túa minuciosa e racional mentalidade que vai acabar contigo. Non é razoable, non é razoable. Crees que iso importa? Coidas que todo ten que ser razoable. Pois non todo ten que ser razoable.
A túa deformación profesional, pérdete. A vida non é como as matemáticas, deberías sabelo. Na vida, ás veces, o non razoable ocorre. Na vida tamén hai cabida para o non razoable. Dame igual o que a vida permita. E non é de formación profesional, é instinto de supervivencia. Imos deixar as cousas como están. Atraémonos ben, e que? Por que ir máis alá? Por que implicar a máis persoas? Por que trascender esa realidade? Porque non estou disposto a aguantarme, por iso. Non, Mónica, non penso pasar ningún segundo máis de angustia, de desexo, de desolación. Pero non comprendes que xa non vou ter moitas máis oportunidades de atopar a felicidade. Atopar a felicidade. Sí, diso se trata, exactamente. De non desaproveitar ningunha oportunidade de atopala. Por riba do que sexa. Pero non te decatas que xa todo vai ser diferente. Non hai nada que salvar, non hai nada que preservar. A desfeita xa aconteceu. Desde o primeiro instante en que topei cos teus ollos, comezou o desastre. Por favor. Sí, Mónica. Esta é a realidade, así que non quero escoitarte falar máis de prexuicios e de sacrificios. Non quero sacrificarme. Non quero sacrificarme por nada. Quero estar contigo sempre. Escoitáchelo ben. E accedín a ser a súa amante. Sí, exactamente iso. Vou non repetir para que quede ben claro que o asumo. Accedín a ser a súa amante. Vaya, aquí está. Xa me parecía a min que tiña que aparecer por algures. Imos. Ímonos que é moita hora e non é cuestión de chegar tarde. Fagamos unha tregua. Coñecín a Federico cando aínda non tiña 20 anos. Foi na Facultade de Dereito da Complutense. Asistíamos a unha representación teatral. Era en honor duns compañeiros que detivera a policía política uns días antes. Entón, facíanse con moita frecuencia recitais e representacións teatrais por motivos desta natureza. Celebrábase a representación na aula magna da facultade. De súpeto, escoitouse un ruído atronador. Volvíme e vinos entrar o galope, enriba dos seus inmensos percheróns. Eran os grises, que entraban de cheo na aula, saltando por derriba dos degraus e pisoteando rabiosamente cos cascos das súas monturas a todo espectador que se cruzara na súa infernal traxectoria. Abaneaban con furia unhas inmensas porras que asubiaban por riba das nosas cabezas. Organizouse unha desesperada desbandada. Eu estaba aterrorizada, incapaz de moverme do meu sitio. Encollíme, pechei os ollos e púxome a chorar. De súpeto, alguén colleu a miña man con forza e fíxome correr cara a saída. Entón, eu mirei o seu rostro. El tamén ollou para min, sorriu e dixo simplemente: Federico, Federico Quintáns, fai como se non pasara nada. E continuou paseando da miña man polo céspede como se todo aquilo que estaba a pasar non fora con nós. Os que non podían disimular eran os actores e actrices, pois chamaban poderosamente a atención. Cas súas mallas negras e as súas caras pintadas de branco no medio do campus universitario. Un a un foron sendo detidos pola policía e introducidos no furgón enreixado. Cantas veces na miña vida pensei neles, nas súas caras brancas cheas de terror. A súa posible desgracia estará sempre asociada a miña vida, a Federico, o meu matrimonio.
Cando te vi, eu non sei o que senti. Onde estará a miña roupa? Que hora é? As 11 xa. Que tarde. Brrr, que frío vai aquí. Que frío vai nestes apartamentos modernos, impersonais, con calefacción central programada. Non haberá por algures algo que me poida poñer. Vou pillar unha pulmonía. Debín deixar a miña roupa no baño do dormitorio. Claro, non vou entrar agora e despertala. Desde logo, a climatoloxía non é o forte do programador da calefacción central deste edificio. Vaya, algo é algo. Antes de pillar unha enfermedade... Semello Carigrán en la fiera de mi niña. Ai, non hai momento máis sublime, máis placentero que un domingo a últimas horas da mañá sentarse a ler o xornal. Ben, non hai momento máis placentero a certas idades. Bos días. Que hora é? Tarde. Non puiden dormir moi ben. Debeu ser a cea. Non o parecía. Non parecía que... Que estiveras experta. Pois estaba. Estiven casi toda a noite. É vos sabelo. Que é vos saber? Que estabas experta. Imos ver, que queres dicir? Nada. Xa nada. Necesito un café. Que frío vai aquí. Seguro que non prenderon a calefacción. Seguro. Non acaban de decatarse que aquí, en abril, vai frío. Unha comunidade de veciños que en troques de galegos parecen marcianos. En abril, en maio e no resto dos meses do ano, se me apuras. Non, en agosto non. Aquí en agosto ás veces abafas. Aquí en agosto ás veces vai frío. Un frío siberiano, Non sei se vas con segundas, pero se vas eme igual. Non se non estou para esgrima verbal. E menos estas horas da mañá. Sí, é moi cedo para os deportes de risco. E que fas como un salto de cama? Pareces Ana Mañani en Mama Roma. É outro xeito de velo. Outro? Puxenme isto teu, porque eu aquí non teño nada meu. Levamos 3 anos de relacións e nen sequera me deixas ter un cepillo de dentes no vaso do cuarto de baño. E xa empezo a estar farto de ter que cepillarme os dentes botando a pasta no dedo índice. Non hai cousa que deteriore máis a personalidade que ter que lavar os dentes co dedo. Síntese un alleo ao mundo. Alleo a todo... O de relacións, en plural, gustoume. Efectivamente diferentes, dependendo do día, da hora, do lugar. Merda! Que hora pasou dixeches agora? que era? Esconce, por qué? Que hoxe domingo veñen os meus pais a comer a casa. E nada, que non teño nada preparado. E que tes que te vestir e marchar de contado. marchar? Sí, claro, marchar. De claro, nada. Pero vamos, nada de nada. O que faltaba, ter que marchar así, como se fose un ladrón ou un amante. Hoxe domingo veñen os meus pais a comer a casa e ti non podes estar aquí. Dos de antes. Eu non me vou da miña casa. Dirás a miña. É que pago eu. Porque te empeñaches. Polo que fose. Isto é espléndido. O resumo, o compendio, o alfa e omega da miña vida. Pago 2 casas e ningunha é miña. As letras da hipoteca dunha, o aluguer da outra, e non podo vivir en ningunha. Ou sexa, ter un cepillo de dentes propio no vaso do cuarto de baño. Que iso é exactamente o que significa vivir nunha casa. Coido que é moi fácil de entender. Hoxe domingo veñen os meus pais a comer a casa e non querería Pois que... podería ser o momento axeitado. Papá, mamá, aquí vos presento a Federico. A Federico en salto de cama. Que é o meu amante nas múltiples e variadas relacións que manteño con el. Porque noutras tamén é... Ta-ta-ta-chan, ta-ta-ta-chan, o xefe do meu departamento. Que vos parece? Lista a vosa nena, non? Non ten nin chisco de gracia. O que non ten gracia é a miña situación.
Deixei a miña casa, deixei a miña familia por ti e ti non queres nada. Non deixas que concretemos nada. 3 anos de furtivos, de citas nocturnas mal organizadas. Ti tamén sacacheslle partido a nosa relación. Somos adultos, todo se pode medir. E comprar. Sí, exacto, é comprar. Pois paréceme caro demais. E a min? A ti? Pero que pagaches ti, Nada, mira, mellor non falarnos disto, vístete e marcha. Anda, dimo. Que insinúas con iso Ti de... tamén te aproveitaches do meu traballo. Eu? Sí, ti. Ou acaso o teu famoso libro Simuladores numéricos non me debe nada? Era iso. Coidei que falabas de algo importante, de algo relacionado coa convivencia. Non che parece importante? Aproveitaste do meu traballo, por dicilo do xeito máis suave posible, e non che parece importante. Pois non, sempre se fixo así. Se o asinaras ti, ninguén o publicaría. Dame igual que sempre se faga así. Sempre se fai mal. Ia ser a miña tese doutoral. Houbo moito que corrixir, Pois claro, como todas. Pero era o meu estudio, o meu tema. Déixate de caralladas, os temas non son propiedade de ninguén. Ademais, figuras como a principal colaboradora. Que máis querías, O contrario. Xusto o contrario. Que contrario? Que eu asinara o traballo e ti aparecerás como principal Isto é colaborador. o colmo, non. Sempre asina o xefe do departamento. Eu dirixín e orientei todo o teu traballo. Sen Sen ti non habería traballo. E iso? Nin publicación. Nin publicación. Pero fillo de puta, cabrón de merda. Sen min, tampouco. Está ben. Tes razón. Vou marchar. Iso, Non teño por que escapa, soportar foxe, nada como disto. sempre. Pero non querías que marchase? Sí, pero non así. Como así? Fuxindo. Eu quería que saíras desa porta de outro xeito. Pois, porque veñen os meus pais a comer a casa e eu cho pido. Claro. A nena precisa reafirmar a personalidade e practica en min. Como non ten nada que facer, adícase a botarme unha e outra vez da súa casa, que por certo é miña. Polo menos técnicamente miña, pois a pago eu. Úsasme de sparring para practicar. Ás veces resultas patético. E para isto desfixen o meu matrimonio. Por isto destrocei a vida da miña muller e a miña. Por isto. Foi, como dicilo, unha liberación. Sí, tal como soa, unha auténtica liberación. Houbo uns días de desconcerto, pero verdadeiramente foron poucos. Axiña acordei que tiña que reaccionar. Parece que vai ser duro adaptarse, unha sempre imagina un baleiro, unha caída, unha desolación. Pois non, unha ventá aberta, un aire novo, unha nova resurrección. Organiceime enseguida. Tiña que volver traballar, relacionarme en outros círculos, buscar e atopar novos obxectivos na vida. Durante moitos anos, o centro da miña vida, da miña existencia, estivo ocupada por outros. Primeiro Federico, despois os fillos, despois, cando estes se independizaron, volveu a ocupalo Federico. Pois non, xa era hora de que fora ocupado por min. Eu, o centro de min mesma. Cando isto acontece, atopa a estabilidade. Como durante os anos en que os nenos eran cativos e Federico aínda non conseguira a cátedra, eu tivera que axudar a economía familiar dando clases particulares, aínda non esquecera de todo as mañas. Así que comecei por volver ás clases particulares, pero axiña conseguín introducirme na facultade, no departamento de álxebra. A universidade é un avespeiro cheo de envexas, trampas e coiteladas, e sempre axuda a ter no departamento a ex de algún colega que pode chegar a ser o teu inimigo. Cantas máis bazas teñas na man, moito mellor, porque aquí, que non corre, voa. Sexa como for, cheguei onde quería soa, libre e liberada, e disposta a todo. E agora? Neste preciso instante comeza a guerra. A guerra fría máis quente da historia. Sí? Hola, Fede, cariño, son eu, mamá. Cando todo debera ser máis sinxelo, todo se complica. Tío, departamento... Eu non me complico, sempre fun igual. Refírome á nosa relación. Con respecto a iso, eu non empregaría o verbo complicar. Ah, non? Cal entón? Deteriorar. Sería máis preciso entre profesionais dunha ciencia exacta. A precisión resulta esencial. Esquecíchelo. A precisión, a precisión. A precisión non existe. É unha entelequia.
unha montaxe para nos complicar. Estou destrozado. Isto o que? Isto parece unha película de Woody Allen, desmontando a Harry, desguazando a Federico. Porque iso é o que estades facendo entre todos. Ti, Rosario, o departamento, desguazarnos poucos. O departamento, non exageres. Ti és o xefe, fais o que ti mandas. Mesmo asina se publicas baixo o teu nome os traballos, as investigacións doutros. Claro. Outros traballan por ti. Pódese pedir máis? Para ti, todo é elemental. Pois sí, non sei se é elemental, pero está claro como a auga. Esta maldita nova lei de ordenación universitaria que nos fai traballar a todos como se fosemos unha entidade privada, buscando patrocinios para manter o departamento, negociando como mercaderes coas industrias e as casas comerciais para buscar algúns fondos para continuar coas nosas investigacións. Pero que saberás ti de todo isto? Claro, ti non baixas a loita diaria. As túas investigacións non serían nada sen as miñas negociacións. Menos mal que está aí Fede. Non sei como o conseguiu. Mira que era torpe de cativo, pois en 3 anos colocouse de alto executivo desa empresa informática de Barcelona. Se non fose porque teño un fillo aí, o departamento xa sería unha gloria do pasado. A quen crees ti que interesan as túas investigacións sobre inútiles simulacións numéricas? Pois a esa empresa informática de Barcelona, nada menos. Esa hostia. Non. Son só un supervivinte. Sí? Nunca deixarás de sorprenderme. Ah, Steve, Fede, que tal? Que ben que chamas, porque tiña que falar contigo dunha investigación nova da que che falei. Sí. Mamá, pois non sei. Supoño que ben, hai tempo que non a vexo. Está no departamento. Ah, xa o sabías. Como? Pero se nós xa iniciáramos... Fede, non me podes facer isto. O departamento de álxebra. Pero se ese departamento non investiga, hai anos que non publica. Fede, non me podes facer isto. Que política empresarial nin que merda. Claro que me cabreo. Como non me vou cabrear? Vale. Está ben, abur. Menuda filla de puta, Nena, xa podes ir buscando outro lugar onde investigar. Ata pon a familia en contra miña. Desde logo as mulleres sodes do máis perigoso que un se pode atopar na vida. Ás veces. Sempre. Teño que falar con ela. Non podo permitir que me roube o patrocinio de Fede. É o meu fillo. Tamén o é dela. Nunca lle tivo moita lei. Non digas parvadas, unha nai e un fillo. Sí, unha nai e un fillo, danse casos. Este é un... Estás facendo tarde, marchas ou que? Cando era novo sempre lle dicía: tes que marchar da casa, tes que buscar novos camiños, novos horizontes, unha desapegada. Se independizara, os fillos deben independizarse. Independizarse? Sí. Pero que concepto é ese de independizarse? Desde logo as mulleres tedes unha estrutura mental do carallo. Pero se todos dependemos de todos. A independencia non existe. É unha montaxe, unha estrategia. Federico, hai dúas formas de amar. A desprendida e a egoísta. A que ama outro polo outro e a que ama o outro por sí mesmo. Cando se ama desprendidamente, querendo que outro se realice, sexa feliz, por riba das necesidades ou apetencias dun mesmo, só se pensa no desenvolvemento das posibilidades do outro. Cando se ama egoístamente, amándose sobre todo a un mesmo, só se pensa na propia felicidade. Non importa que outro suposto ser amado se destroce. O que importa é conseguir os propios obxectivos. O que ti chamas amorocillo non é máis que o teu brutal e demoledor egoísmo. Un discurso estupendo, Mónica, digno dunha profesora de cálculo infinitesimal. Ou sexa, infinitesimalmente calculado. E o teu, Mónica, o teu suposto amor por min, que é? Amor? Estrategia? Trampa, te araña ou banco? Deixa estar, anda, vístete e marcha. Non, eu non me vou. Agardo aquí a que veña a túa familia. E terás que presentarme.
deberíamos cambiar a roupa. Ti poñer o salto de cama e eu o meu pixama, para evitar complicacións. Terás que presentarme e elexir moi ben as palabras. Aquí vos presento o meu... amante, compañeiro, xefe, o que paga o aluguer, amigo... Terás que elexir. Labirinto. Que? Queresme meter nun labirinto? Non, quero definición. Está ben, vouche dar unha definición. Non, con testemunhas. Quero unha definición con testemunhas. Con testemunhas de calidad. Por favor, Federico. E parece unha confabulación, Rosario no aspecto profesional e ti no aspecto sentimental queredes acabar comigo. Pero penso defenderme. Aínda non estou acabado. O que está seguillado. Unha confabulación. Veña, Federico, non é tan importante. Atopaste cas dificultades que a vida pon o teu paso, iso é todo. As dificultades que a vida pon? Sí. As que bolas dúas poñedes. Sí, tes razón, esta é a miña vida. A miña vida en mans de dúas mulleres. Unha tirando dunha banda, a outra da outra, e no medio... Sí, diga. Este filla. De tres, en mans de tres mulleres. Non falaba contigo. Que tal? A tua nai? Non, hai tempo que non a vexo, é mellor que sexa así. Que tal o cativo? Ben, pois ti dirás. Se coñezo alguén na Facultade de Medicina? Pois non coñezo ninguén. Que Rodrigo agora quere estudiar Medicina. Pero non era crítico literario. Ah, xa, claro. A súa verdadeira vocación. Sí, claro que comprendo. Como non vou comprender? Sí, a crítica non lle permite realizarse, xa. Sí. Pero mira, non tería que acabar primeiro o bacharelato. Ah, xa. Sí, o acceso para maiores de 25. Sí, pero non é un pouco maior para poñerse a estudiar. Ten unha familia, tería que poñerse a traballar. Que xa traballaste. Xa, pero se traballardes os dous, non terías que pedir a miña axuda. Pero claro que te apoio, como non te vou apoiar? O que sucede é que non coñezo a ninguén en medicina. Alberto do Pico. Pois non sabía que Alberto fose o decano. Farei o que poida. Está ben. Un bico para ti e outro para o cativo. Abur. Pobres futuros pacientes. Boas tardes. Podo pasar? Sí, claro. Acabo de tomar posesión, deronme este despacho, aínda non está moi ordenado. Claro. Eu son... Sei quen és. Do departamento de infinitesimal, non? A amante do teu marido. Ex. Ben. Futuro ex-marido. Veño dicirche que se queres saber como, cando e por qué, estou disposta a informarte polo miúdo. Seguro que has falado... Non preciso saber nada. En calquera caso, se queres contrastar algo, estou a túa disposición. Non quero malas interpretacións. Malas? Paréceme que só pode haber unha. E non é moi boa. Comprendo que esteas enfadada. Enfadada? Non estou enfadada. Desilusionada, ou mellor, descorazonada. Sí, iso é o que estou. Pero iso a ti non te importa? Impórtame, pero non podo facer nada. Pensei en ti, na súa familia, pero despois... Fixeches ben. Non tiñas dereito a pensar en nós. Para iso xa estou eu. Non pretenderás sustituirme mesmo nas preocupacións? Isto non é unha sustitución. Tes razón, hai que falar con propiedade. Isto exactamente é unha canallada. Non teño a culpa. Xa que entraches no meu despacho, xa que comezaches ti esta conversa, vouche ser sincera. Si, Mónica, ti tamén tes a culpa. Ou que crees? Que se pode ir así pola vida sen reparar nos destrozos. Eu pasaba por aquí e sen querer escachei toda a cristalería. Sen querer. Só faltaba que fose querendo. Non, Mónica. Non hai inocentes. Non te enganes. Todos somos culpables. Se cadra non me expresei ben. O que quería dicirche é que asumo con total responsabilidade a miña culpa. Gracias, Mónica. Gracias. Había moitas cousas que non comprendía.
A miña vida se transformara nunha voráxine moi difícil de controlar. Tantos anos construindo unha orde, unha armonía, e todo se desfixera. Descontrolárase ata límites insospeitados e un home. Ben, algúns homes precisamos dun certo control, de dominar a situación, ou, cando menos, de ter unha certa previsión. E a miña vida chegara a un punto en que xa nada se podía prever e todo se desmoronaba. Sí, iso é. Todo se desmoronaba como unha fortaleza feita da area da praia aos embates das ondas do mar. E esa sensación de descontrol, de caos, excitábame en demasía e non sabería dicir se gozaba ou se sufría con esa situación. E de paso que marchas desa esmenaria comercial. Non debería. Non debería, pero vou ter que comprar algo precociñado. Vaise dar de conta. Vaise dar de conta a miña nai, pero xa non hai outra alternativa. Sí, hai outra. Cal? Agardamos por eles e imos todos xuntos a un restaurante. Non. Por que non? Teño que facer eu algo que pareza que o fixen eu. Que? A que non quería relacións tradicionais, a que renegaba das familias. Non renego. Ben, si renego, que pasa? Pasa, nena, que todo se descobre. Non hai nada que descubrir. Sí, claro que hai. Hai que descubrir a Mónica, a verdadeira, a exacta, por decirlo cunha terminoloxía do teu agrado. A exacta Mónica non querendo que seus pais, que a súa nai, descubra que non é ela a que cociña, a que pon a mesa, a que asume o seu rol de ama de casa. Vaya merda. Sí, claro que sí, xa me vou, señora. E aí se queda vostede coas súas tarteiras e as súas tixolas, montando o seu numeriño da perfecta ama de casa da familia tradicional de sempre. Que teñas éxito coa representación. Abur. Cando tiña 8 ou 9 anos, veraneábamos toda a familia xuntos. Tíos, curmáns e mesmo algún avó, nunha mesma casa grande cunha inmensa horta de frutais. Os nosos pais tiñan o costume de facernos dormir a sesta despois de comer. Era un costume odioso, pois os cativos o que queríamos era xogar, e non nos daba pasado o tempo. 1 hora e media que nos obrigaban a nos deitar. Como as mozas en Lo que el viento se llevó. Ás veces, cando facía unha boa e soleada tarde de agosto, deixábanos estear na horta, baixo os frutais. Botábamos unha manta no chan e ali nos tombábamos cunha colcha por riba. Cando isto acontecía, o meu curmán Roberto, que daquela debía ter sobre 15 anos, invitábame a deitarme con el. Cando estábamos os dous sobre a manta e tapados pola colcha, mirando como o sol se astillaba entre as follas planas e ásperas das maceiras, el desabotoaba a súa bragueta. Sacaba o pene, collía a miña man e puña dentro dela aquel anaco de carne tersa e tremorosa. Eu sentía o palpitar na miña man e, por indicacións do meu curmán, manoseaba nel, amasando entre os meus dedos, aquel órgano que parecía ter vida independente. Non sei que se vería se alguén reparara en nós. Supoño que uns extraños movementos baixo a colcha de piqué, branca, cuns riberetes bordados en coloríns. Un día chegouse ata nós a miña nai. Eu non comera o postre. Uns paraguayos. Ela insistía en que debíamos comer froita. Achegouse ata nós cos paraguayos nas mans e, ao sorprendernos, preguntounos extrañada que facíamos. Sen darnos tempo a reaccionar, tirou da colcha. Eu soltei inmediatamente o que tiña na miña man e o meu curmán deuse precipitadamente a volta como se quisese seguir dormindo boca abaixo. Non sei que vería a miña nai. Por uns instantes non dixo nada. Miroume intensamente os ollos. E despois díxome que antes de comer os paraguayos lavara as mans. Non quero volver a toparme con aquela mirada. Que me quería.
non fora un día especial. Nada facía prever o que aconteceu. Mais ben foi un día que transcorreu sosegado, tranquilo. Eu non tivera ningún sobresalto, ningunha preocupación, ningunha mala noticia. Ata coido que nos últimos tempos chegara a alcanzar unha certa estabilidade, un certo equilibrio interior. Ademais, o peor xa me tiña acontecido había moito tempo. As cousas non podían enmourecer máis. Coido que xa asumira con total tranquilidade o meu fracaso. O meu fracaso matrimonial, o meu fracaso sentimental, o meu fracaso profesional, vamos. O meu fracaso a secas. Sí, xa o tiña totalmente asumido. Ata coido que non me desgustaba recoñecelo. Os perdedores éramos os heróis de moitos relatos, de moitas películas, de moitos imaginarios culturais. Por perdedor, gañador de ocupar un lugar na galería de supostos tipos interesantes. Como se ve, tiña totalmente asumida a miña situación. Xa digo, era case feliz. E, sen embargo, aconteceu. Lembro moi ben. Teño aquel instante moi perfilado no meu maxín. Foi a media mañá. O día estaba excepcionalmente soleado, con ese sol transparente e frío que ás veces se presenta en febreiro para deleite e sorpresa dos parroquianos. Eu baixaba as escaleiras da facultade sentindo todo aquel resplandor no rostro. E de súpeto sentín aquel pinchazo no peito. Sí, sempre odiei os hospitais. Este olor, esta sensación de orfandade, esta incógnita de futuro. A miña exmuller está preocupada. É natural, foron moitos anos. Pero que non se preocupe, eu xa estou moi ben. Foi unha falsa alarma. Un mareo, algo que me sentou mal. A outra. Ah, estás ti aquí. Sí, avisaronme a xiña. Como está? Mal. Diso nada. Estou ben, moi ben. Algo canso, iso é certo, pero nada alarmante. Que foi o corazón? Sí, era de esperar. Algún día tiña que acontecer. Pero como que era de esperar? Ninguén o esperaba. E non foi o corazón, foi algo que me sentou mal, iso é todo. Supoño que tería o colesterol moi alto. E nin colesterol, nin nada de nada. Foi o estómago, pero como queredes que vos lo diga? Avisei os fillos por se pasaba algo. Pasar? Pero que vai pasar? Desde logo, estades sacando as cousas de lugar, Sempre vos gustou trascendentalizar as dúas. De todas maneiras, está en boas mans. En boas mans? Pero en que mans? Eu non entendo nada. Pero que queredes facer comigo? Que? Non oídes o que vos digo? Nada. Fan como se nada. Eu non quero máis ningunhas, Xa non vivíamos xuntos. Vos sabelo. Efectivamente, eu xa non vivía en ningures. Andaba dun lado para outro como un doente. Doente? Eu non estou doente, Foi un percance, un simple mareo. Iso xa non ten importancia. Non. Claro, para vos, que sempre fixestes o que vos petou, pero para min sí ten importancia. E non me fagades excitar, que parece ser que non debo. Rodrigo portouse moi ben. Veu aquí a xiña e fíxose cargo da operación. Rodrigo, pero que pinta aquí Rodrigo? Ese mangante, ese inútil. Pero se acabou a carreira gracias aos meus continuos enchufes. Non seré. E se a min non me pongas máis enriba, queda claro, faltaría máis. Un inútil, en mans dun inútil. Diso nada. Operación. Pero que operación? Teñen que operar. Sí, coido que sí. Pois vai coidando que non. Eu non me opero. De que me vou ter que operar? Está dormido? Non estou experto. E decátome de todo. Non só vos entendo, senón que vos vexo vir. Está sedado. Ei, serán cabróns. Non pretenderon sedarme. Pois non o conseguistes. Que escoito, ben que escoito. Teño que ir a asinar a autorización. Ves comigo? Que autorización? A autorización para que se faga a operación. Ou estar el inconsciente. A inconscientes, ti.
Nada de autorización. Eu non me opero de nada, está claro? Pero é tan grave. A vida ou morte. Sendo así, que me operen asiña. Pero que me opere o mellor, que o traian de onde sexa. De Barcelona, de Londres, de Nova York, de onde sexa, Coitado. Rodrigo informarános de todo, eh? Outra vez ese inútil. Pero por que aceptaría botarlle un man? Esta é a miña condena, a miña penitencia. Que, claro, debín deixar que se defenderan sós na vida. Tanta protección, sobre todo cas fillas. Claro, quixen protexer tanto a María que non me quedou máis alternativa que sacar adiante o inútil do seu nada. Porque non lle é nada. Ainda por riba iso, un descoñecido. Nin familiar, nin parente, nada de nada. O machacante. Iso o que é? O machacante da miña filla. E por ela tiven que sacar a ela a flote. Co que debía ter feito era afogalo. Afogalo 1000 veces, por ruín. Estás segura do que fixeches? Sí, coido que é o máis sensato. Non sería mellor pedir outras opinións? Non, confío plenamente en Rodrigo. Ademais, parece que a cousa ten que ser inmediata. Sí. Xa o dixeron, a vida ou morte. Quen ia prever esta situación? Tiña todas as papeletas. O seu xeito de vivir a unha idade na que xa Non é tan bello. nin tan novo. Parece que agora quedou claro. Non se pode vivir como el o facía. Separámonos, pero xa hai varios meses. Non creo que iso... Non te culpes, non creo. El tiña uns obxectivos, un xeito de entender a relación, a convivencia, que non... Que non compartías. Sí, que non compartía. Pero a pesar diso, eu... Ben, supoño que o amaba. E tamén el a min. Claro, seguro. Facía 2 días que eu estivera con el. Foi unha conversa agónica, terminal. Eu estaba no meu despacho da facultade... Teño que falar contigo. Ai, por favor, que susto me deches. Non se pode entrar no despacho de alguén así, sen chamar. Nena, Sen pedir cita. non digas parvadas. Quero falar contigo. Xa estás a falar, dime. Quero volver. Volver? Onde? Volver á nosa relación. Pero ti toleaches. Non, Rosario, estou falando totalmente en serio. Quero que volvamos a sermos un matrimonio, a vivir xuntos, que retomemos a nosa relación. Non podo dar creto que estou oindo. Mira, vai daí, Vai daí e non me cabrees máis. Que ti tamén queres. Non. Seguro que queres. Non quero escoitarte falar, o que faltaba. Estou estupendamente. Non quero máis nada contigo. Son feliz. A miña vida é un continuo desacougo. Non teño parada, non teño lugar. E quero descansar, quero volver. A tua vida é un desastre, pero iso nada ten que ver comigo, nin siquiera con Mónica. O desastre é lo ti. Por favor. Ti labraches o teu propio camiño e ese camiño non vai a ningún. Oi, non me martirices máis. Ti és o culpable do que che pasa. E volvamos, Seguro que todo se pode arranxar. O que máis me abraia de ti é a túa falta de perspectiva, a túa forma de estar na realidade. Pensas que todo é do xeito máis beneficioso para ti e xa non te pares a pensar en que as cousas poden ser doutra maneira. Non, fillo, non hai posibilidade de volver porque xa non hai nada entre nós. Estou estupendamente, son feliz. Teño que facer un grande esforzo se quero lembrar os anos que pasei canda ti. Desapareciches da miña vida. E se me apuras, tamén das miñas lembranzas. Non és ninguén para min. E sempre fuches unha experta na crueldade, Non. Gústache fozar nas feridas alleas. Iso foi o que me apartou de ti. Non me deas conversa por aí. Non quero falar de nós. Xa foi, non sei o que foi, pero xa foi. Esquéceme. Non me estás a dicir a verdade. Sí. Máis de 25 anos, 2 fillos. Non me podes dicir que todo iso desapareceu. Como se desaparecese? Non hai retorno. Abráiame a túa falta de madurez. Tes casi 60 anos. E diso nada, 50 e poucos, pero moi poucos. É igual, xa vai sendo hora de que te comportes, non sei, con equilibrio. Pero como vou ter equilibrio se todos me afastades das vosas vidas? Ai, sí. Fai como sempre, botalle a culpa aos máis. Ves como lembras a nosa relación. Fai como sempre.
Eso quere dicir que tes presente o que facía. Teño presente que non quero que se repita. Pero non se vai repetir. Todo vai ser diferente. É tanto. Acepta. Non. Veu falar comigo. Hai uns días veu falar comigo. Federico, Sí, Federico. Quería que volvéramos xuntarnos. volver o niño. Non sei. Volver ao pasado. Pero como xa é sabido, o pasado foi. E non hai xeito de revivilo. Nunca chegarei a entendelos. Refires aos homes? Sí, a todos os homes. Non hai moito que entender. Son inconsecuentes. Sí. Coido que exactamente iso é o que son. Inconsecuentes. Gustaríame traballar contigo, no teu departamento. En álxebra. Sí, as miñas investigacións, a simulación numérica pode encaixar moi ben en álxebra. Sí, tes razón. Propoñerei na próxima xuntanza do departamento. Gracias. Perdón. Sí. Sí? Hola, Fede, cariño. Sí. Mal. Non, tereicho corrente, se pasa algo. Sí. Pois claro que non é preciso que veñas. Unha importante reunión. Sí. Pois nada. Non te preocupes. Ademais, non é máis que unha operación. Grave, pero unha operación. Si todo vai sair ben. Que non te chame. Estarás desconectado. Ben, descoida. Chamareite mañá ou pasado mañá, vale? Sí. Sí, un bico moi forte, fillo. Agora está sedado. Mañá, cando saia da operación, direillo. Abur. Sabes unha cousa, Mónica? Que? Eu tampouco lle fun fiel. Como? Quero dicir que eu tamén tive unha aventura, pero foi diferente. Como diferente? Eu nunca llo dixen, nunca llo contei. Iso sí que está ben. Foi os poucos anos de casar. Os poucos anos. Sí, levaríamos 3 ou 4 anos casados. Xa non lembro moi ben cantos, pero non máis. E como foi? El foi a un curso a Valencia e eu quedei soa cos cativos. Levaba a María á gardería e ali o coñecín. Facía animación infantil. As garderías. Sí. Atopábao todos os días á mesma hora. Unha vez invitoume a tomar algo. Eu accedín e... E agora, cando lembras, non coidas que foi unha fermosa relación na tua vida? Sí. El quería que deixara a Federico e fora a vivir con el. Pero non o fixeches. Estiven a piques de facelo porque era tan persuasivo, tan decidido. Entón, por que non o fixeches? Non sei, quizáis os fillos. Sí, supoño que os fillos. Sempre os fillos polo medio. Sí, sempre os fillos. Por iso eu non penso ter fillos. Polos fillos e por min. Por ti. Sí, el era actor. Un actor. Actor de teatro. Ah, Un actor dunha pequena compañía. Vaya, alguén sen un traballo fixo. De aquí, outro alá. Prácticamente un vagabundo. E eu pensei en min, no meu futuro. As miñas relacións co teatro sempre foron moi especiais, extrañas, como aqueles da Facultade de Dereito. Non, eu non podía vivir así. a Facultade de Dereito. Eu nunca lle contei a Federico. Fixeches ben. El, sen embargo, contou unha xiña. El? Sí, a súa relación contigo. Despois de vos dous, eu fui a primeira en sabelo. Sempre foi moi claro e sincero. Sí. Mónica, Sí. fuches feliz con el? Quero dicir, o tempo que estivestes xuntos. Non sabería dicilo. Fun... Sí. Supoño que fun feliz. Entón, por que o deixaches? Non quero atarme. Atarte? Sí, a ninguén. Xa. Ademais, a verdade é que non nos entendíamos. Ou polo menos eu non entendía as súas necesidades, as súas arelas.
Sempre estaba necesitado. E eu non podía. Ou quizáis non respondía aos seus anceios. E agora? Agora que? Está soa? Sí, Estamos os tres sós? os tres. Sí. Ti, eu, el... Sos de soidade. Sos de S ou S. El e eu xa non, pero ti sempre poderás atopar. Ui, para min tamén pasaron os anos. Non digas parvadas, ainda és moi nova. Moi nova. Cando el se recupere, Sí, cando el se recupere. xuntarémonos un día a falar de nós. Non, Rosario, xa non. Non hai nada de que falar. Eu quixera rematar aquí. Non quero estar para sempre prendida ás vosas vidas. Tes razón. Debes fuxir. Sí, Fuxir de nós. vou marchar. El está dormido e ti terásmo corrente do que pase. Sí, claro. Desexo que todo saia ben, pero non quero quedar aquí por máis tempo. Ademais, os hospitais sempre me foron odiosos. Este olor, esta sensación... De orfandade. Sí, de orfandade. Ben, Mónica, pois... Ia dicir moitas gracias. Ben, é unha frase feita. Que che vaya ben. E a ti. E a el tamén. Adeus. Adeus. Vaya. Xa vai ser a hora de que o veñan buscar para preparalo. Eu tampouco fago nada aquí. Estando el dormido, sedado. Sí, sí, claro, doutor. Sí, por suposto. Moitas gracias. Esperarei fora. Adeus, Federico. E que teña sorte. Moita sorte. Ei, un momento! Onde me levan? Non estou preparado. Ademais, unha operación así, a vida ou morte, non é algo que se poida abordar sen unha certa preparación psicolóxica. Vamos, digo eu. Por favor, non apaguen a luz. Un momento. Non hai ninguén aí. Polo menos que alguén me colla a man.